Era unha vez o home. O home de Neandertal. Os tempos avanzaron e tamén os pitecántropos. O seu cráneo fíxose máis longo e ancho. Os brazos, as pernas e as mans fixéronselle máis humanos. Apareceron os sinántropos, o home de Swanscombe e o de Montmorén. E pouco despois, o home de Neandertal. O home de Soló e o de Rodesia non duraron moito tempo. Hai quen di que a risa é unha característica do home, ou polo menos dos nenos. O home xa pensa. Bos días, mestre. Ola, bos días, Pedriño. Canto medrou desde esta mañá. A onde vai dar se segue así? Que o céunos, isto será un soño. Xa, abonda. Deixadevos de parvadas, veña. Anda, deixos. Atopei o sitio idóneo. É un sitio moi agradable. A ver, probade con isto. Ai, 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 ai. Ui, ui, ui. Ai. Ai, como queima. Contra, será posible? Un momento. Teño unha idea. Como corta? Rapaces, moi ben, boa pesca. A onde vai con esas pedras? Outra das súas ideas raras. Mira. Mirade. Decatádesvos do que se pode facer con isto. O punzón, ferramenta de cortar de dúas caras, moi útil para varias cousas. A brosa de man, unha ferramenta para todo. A lasca de pedra, o antepasado do coitelo. O mestre xa calcula que vai pasar á posteridade. Ai, Pedriño, marchamos! Non, eu prefiro quedar co mestre. E faz ben, és un neno listo. Deixa-o tranquilo.
Seguro que a ser artista. Así, Pedriño. Non corrades tanto, non corrades tanto! Todos estes animais son meus. Este é o meu terreo de caza. Metede na cabeza. Agora saídeme de diante e oídes cobrar. Oe, non che temos medo, matón. Acaba con esa pulga noxenta. Eu? Demostra que vales para algo. A ver, a que estás esperando? De boa gana lle daba na cabeza. Cada un ao seu terreo e punto. Facemos a fronteira aquí. Sí, pero xefe, eses animais son nosos. Eses animais son nosos, entendido? Pois eu propóñoche outra cousa. Compartilos. Se queres, leva ti o meirande. Levado meirande. Xefe, ese non te obedeceu. Hai no que votar. Ten que quedar claro quen manda. Aparta de diante, non te quero ver máis. Por que? Eu non fixen nada. Cobarde, non te queremos. Non é xusto. Así se fai. Mira, Toma. Esta ferramenta non vale. Déixame a min, quero probar. Toma. Non, grazas, eu teño algo mellor. É fantástico. Claro que sí, fixo o teu fillo. Gordiño, vai buscar a Pedriño. vou. Chámate teu pai. Toma, Non, non, é demasiado grande para min. mellor este. Estou moi orgulloso de ti, Pedriño. Mira isto. Non está mal. Que tal así? Así está mellor. Ai, Veña, xa abonda de argallar. Toma, vai buscar de comer. Sí, mamá.
Así pensas noutra cousa. Espera. Mira. Recoñece o cazador que foi desterrado. A ver que se pode facer con isto. Aceptaron o pretendente. En hora boa, Floriña. Pero que é iso que vexo? Ti? Pero ti que estás facendo aquí? Eu desterreite! Será a miña muller. Entendido? Sóltame. Es un bruto. Quero a él. Queres que lle dea? Espera, xefe. A miña carne estragada polo lume, nin os animais a van querer. É incrible, sabe moito mellor así. Toma, proba. Podo probar. Vaya. Así está moito máis tenra. Non teño forzas. Proba ti, anda. Eu. Chispa igual a lume. Lume igual a carne máis branda. Só o gordo segue coa súa dieta de carne crúa. O mestre está ocupado facendo un berce cómodo, porque, como vedes, o tempo trouxo outra Floriña. Pedrillo, ven aquí, ven. Mira o que teño. Que é iso? Que estás facendo con iso? Atende ben, cada liña é un día. Este círculo é a lúa cando está chea. Así podemos predicir o tempo que vai vir. Ou a temporada de caza. Xa está a trampa. Vide para aquí, contra o vento.
Mira, ali ven. Ese é grande, é? Témolo que levar con nós. Haberá que axudarlles aos nenos. Así, xa está. Últimamente o sol xa non quenta moito. Os paxaros emigraron e os animais mantéñense a distancia. Isto é unha lea. As estacións xa non son como antes. Mestre, aínda non están maduras. A neve, outra cousa que vían por primeira vez. Chega unha glaciación. Pero como o ían saber os nosos amigos? Pero, que é o que pasa? Non me preguntedes, non entendo nada. Hai que ir cara ao sur, como a eles. Oh. E que imos facer logo? Se no sur hai máis caza, marchar. Esperando encontrar algo que comer, Rabudo e os seus homes andan ao asexo. Voulles poñer unha trampa. Ti vai avisar os outros. Aí vai un deles! Veña, colledeo! Axiña, axiña. Aí vai, aí vai! Veña, Hai que collelo, veña! Veña! Aí vai, aí vai! Vamos, vamos. Que non escape, que non escape! Veña! Viraron as tornas.
O rabudo cae na súa propia trampa. Axudádenos a sair. Veña, sacádenos daqui, veña. Ui, cuidado, xefe, vaiche pegar. Ui. Condenados. Hai que marchar. Ai, non podo máis. É mellor seguilos. Han nos levar a terras máis cálidas. Ei! Non somos os primeiros. Nese caso, a solución é asustalos con lume. Cuidado, Iván Anai! Ven! Ven! Logo estás poñer ben, rapaz. Tivemos sorte. O pobre animal non sabía onde se metía ao enfrontarse a ti. Un pouco de carne non che a facer mal, mestre. Non, non, grazas, non me apetece comer. Pois para min. Toma, colla. Ai, agora verás. O oso xa morreu, hey! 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 Que fas con ese anaco de madeira, fillo? É un oso. Eu fixen uns amuletos. Moi ben. Hola, hola. Hola. Boa caza, Boa, boa. Mestre, mestre. Penso que o noso amigo mestre nos deixou. Empeza unha viaxe moi longa da que non vai volver. En fin, é mellor enterralo, non podemos deixalo aquí. Morrer de morte violenta, nunha batalla, por un accidente ou cazando, era o normal. Morrer de vello era cousa rara. Hai 35.000 anos, o home de Neandertal desapareceu despois de 100.000 anos como amo de Europa. A súa raza estaba destinada a acabar así.
Matou no frío intenso. A mutación xenética. Ata o día de hoxe non hai resposta.